É a cidade máis europea de América Latina, unha megalópole que nunca para, na que sempre hai algo que ver ou que facer. Os seus habitantes, os porteños, presumen de ter a avenida máis ancha do mundo, presidida polo símbolo da cidade, o obelisco. Outra zona emblemática é a Praza de Mayo, onde está a Casa Rosada, a sede do goberno. O barrio de Boca converteuse nun reclamo turístico grazas a Caminito e as súas casas de cores. Pero un non pode marchar sen visitar San Telmo, onde habitaron as historias de Mafalda e onde se concentran todas as tendas e mercados de antigüidades. En Recoleta un ten a sensación de pasear polas rúas de París e no seu cemiterio pódese visitar a tumba de Evita Perón. A cada paso, en calquera lugar, a cidade soa a tango. Hoxe, en Galegos no Mundo, Bos Aires. O centro educativo é o primeiro centro educativo fora de España que imparte de maneira oficial as materias vinculadas con Galicia. Partimos lingua, literatura, historia e xeografía de Galicia. Nese edificio de 9 plantas había unha mueblería na época do Oropel de Buenos Aires e o dono tiña tantos cartos en tan pouco que facer que quería botar unha soneca despois de traballar o mediodía e decidiu chantar un chalet para botar esa soneca. La Casa Rosada, muchos no lo saben, se pintó con cal y sangre de porco. Y ese color que dio, que no es tan rosado, fue matizado con el tiempo, pero al principio era un color medio amarronado de sangre de porco. Aquí por la noite fanse visitas guiadas, contanche leyendas de algunas cosas que supuestamente pasan aquí de noite. Os argentinos, cuando se dice orellas, non queren saber nada. Teño tamén, como para hacer broma, as orellas de postre. Entón, algún argentino dice, que podo comer de postre? Orellas. E se quedan mirando. Carlos Brandeiro marchou hai 8 anos da aldea de San Román de Cedeira para dar clases no Santiago Apóstolo en Bos Aires, o primeiro colexio galego no exterior. Hola, bons días, benvidos a miña casa. Bueno, eu son Carlos Xavier Rodríguez Brandeiro, son de San Román de Cedeira, levo aquí 8 anos no Instituto Santiago Apóstol de Bos Aires. Son profesor de Lingua e Literatura Galega. Estes son os teus alumnos? Si, estes son parte dos meus alumnos. Estes son rapaces maiores do instituto. No instituto temos 3 niveis educativos. O nivel infantil, o nivel primario e o nivel secundario. O centro educativo é o primeiro centro educativo fora de España que imparte de maneira oficial e de maneira obrigatoria as materias vinculadas con Galicia. Partimos lingua, literatura, historia e xeografía de Galicia. Estes rapaces entón poderían ir á universidade alá? Ben, ese é o proxecto. O proxecto é que o instituto teña outorgada a dobre titulación hispano-argentina. Como te chamas? Tamara. Tamara. Que tal, profesor Carlos? Un bo profesor. Este que é un exame que che ves aquí debaixo. A ver, que nota sacas? Un 10. Bueno. Algún de vos querería estudar, acabar os estudos en Galicia? Eu. Sí? Como te chamas? Carlos. É unha ilusión, pero se pudera facelo, o facería. Falades moi porteño, pero é moi bonito, esa mestura. Gracias. Este xinasio do colexio? Ben, este xinasio é do Centro Galicia. Os rapaces e rapazas do Instituto Santiago Apóstol pasan a formar parte automáticamente do asociado do Centro Galicia. Entón, pois disfrutan, por exemplo, deste xinasio, que como vedes está en galego, que é Tía Ximnasio. Temos o Salón Valle Inclán, onde nos facemos todos os actos culturais. Temos o pabillón de deportes, que ten 2 pistas reglamentarias de baloncesto. Piscina climatizada aquí, piscina olímpica tamén ao aire libre. É dicir, que teñen moitísimas vantaxes en canto á parte lúdico e deportiva, non? Bueno, agora estamos na planta baixa do instituto. Mira, antes de máis, vou vos presentar a unha galega, Trini. Hola, Trini é, digamos, a nosa alma mater, verdad, Trini? Contiñe un pouquiño como foi, canto tempo leva no colexio, dende que naceu, non? Bueno, o día que se inaugurou, e ven a porta por primeira vez como porteira. Son case 13 anos que estou aquí. Claro. Sí. Eu son de Ponte do Porto, o xenteamento de Camariñas. Van a perdonarme un pouquiño o meu gallego, porque hace moitos anos, tiña 8 anos aquí, e non o falo ben. Pero, bueno, eu estou moi contentinha de estar aquí. Pois nada, moitas grazas. A ustedes. Moitas gracias, Trini.
Trini traballando sempre, como podedes ver, ocúpase de todo. E contábamos que, bueno, ela é galega. E despois hai tamén algúns profesores, unha boa recua de profesores que son fillos de galegos, non? E ben, este é o Departamento de Lingua e Literatura Galega. Ben, presentemos a Juan Jesús. Juan Jesús é profesor tamén de lingua en galega no instituto. Tamén dá historia e xeografía no nivel secundario. Eu nacín en Muxía, na Costa da Morte, pero xa de pequeno fun vivir a Cedeira. E, bueno, somos veciños, prácticamente. O que pasa que nos coñecimos aquí no aeroporto de Ceiza. Juan Jesús ten unha rapaciña argentina, unha filla, que ademais é alumna do instituto, verdad, Juan? Si, eu teño unha cativiña de xa 5 anos, cumprí en agosto, o 15, e nada, é alumno do colexo, lóxicamente, metín aquí no cole. Onde estamos, Carlos? Ben, o Instituto Santiago Apóstol está xestionado pola Fundación Galicia América, que conforman a Xunta de Galicia por un lado e o Centro Galicia de Bos Aires por outro. Agora estamos na sede central do Centro Galicia, aquí en Bos Aires. Ben, pareceme de rigor que vos mostre algo que é realmente impactante e moi importante. Algo que fixo Castelao e que é o cadro a derradeira lección do mestre e representa, pois, a un mestre durante a Guerra Civil morto e o neno, pois, que está, digamos, recibindo esa lección de vida que lle dá o mestre morto no chan. É un cadro que Manuel Rivas cualificou como noso Guernica. Por outro lado, se nos damos a volta, fixádevos que aquí temos, pois, ni máis ni menos que o pupitre de debuxo que empregou Castelao. Aquí tedes na vitrina, pois, máquina de escribir de Castelao, algún manuscrito. Este é unha efixie. Galicia está onde un galego emigrante puxo pé, e Galicia pois tamén forma parte de toda esa esencia de colectividades que hai esprexidas polo mundo. Ben, agora imos ver un mural que é o mural de Luis Xoane Amaya. Temos aquí a dúas personalidades da pintura galega. Dice moitas veces da pintura da inmigración, e non é así, da pintura galega universal. O señor Manuel Cordeiro e o señor Albino Fernández. Que tal se vive aquí en Bos Aires? Aquí se vive moi ben. Bueno, ademais, don Manuel coñeceu personalmente, foi amigo de Luis Xoane, tamén é amigo de Díaz Pardo. Bueno, como vedes, esta é unha formidable obra de Luis Xoane. Este mural estaba no centro lucense. Eu fui un amigo del, eu son autodidacta e sigo traballando co que me sale da cabeza. Pois que siga traballando moitos anos máis. Pois xa traballei bastante, sí. Grazas. Nada. Bueno, Trini, vou levar a esta xente a dar unha volta pola cidade. Veña, ata loguiño, chao. De la belleza del mundo, de la belleza del mundo, corazón, quise tu pelo al viento y el vino negro. Del desastre de mi vida, del desastre de mi vida, corazón, te di mis noches largas y mi fatiga. Aquí había unha peña, a Peña Galega do Tortoni, na que despois de xantar todos os días se reunían pois Luis Xoane, Arturo Cuadrado, Olmeiro, por aquí pasou Rafael Dieste. Carlos, aquel de ali, por exemplo, é Lorca. Claro, é Federico García Lorca, porque na tertulia no faladoiro de Benito Quinquela Martín pois estaban personalidades argentinas de gran renome, argentinas e universais, Alfonsina Storni, aparte o propio Benito Quinquela Martín, Borges. É dicir que isto é unha especie de epicentro cultural do mundo, non? Un chorrito para probar. Muchísimas gracias. Sí, estas son as medialúas, que, como vedes, para facernos unha idea, é unha especie de croissant, o que coñecemos en Galicia como croissant, pero moito máis pequeniño. Entón, esta é a de manteiga, máis doce, esta é un poquinho máis salgada, que é, pois, a de graxa, non? E é típico, cando no almorzo a xente almorza con estas medialúas. Pois dalle. Veña, imos probar.
trouxetes agora? Pois trouxenvos o barrio máis moderno, o máis novo, como vedes, son edificios todos novos, altos, e tamén, por suposto, o barrio máis caro. Estamos a falar, calculade, de 5.000 euros metro cadrado aproximadamente de prezo, non? E ti, cando tes tempo libre, que faz? Pois eu que fago, cando teño tempo libre, que é moi pouco, pois gústame ir ao cine, a mí gústame moito ler, paseo tamén, por unha cidade moi bonita, sobre todo culturalmente, porque é unha cidade que, sen gastar moito diñeiro, pois un ten unha oferta cultural moi ampla, dende o cine, teatro, música. Hai algo que botes de menos? Podería decir a familia, non? Un sempre, cando está lonxe, sempre bota de menos a familia. E xa digo, eu sempre reitero moito isto, estou en Galicia. Isto tamén é parte de Galicia, da Galicia esa que dicíamos ante universal. Bueno, pois deixámoste nesta Galicia logo. Moi ben, pois veña, ata sempre, ata loguiño, grazas. Arturo Lezcano estudou xornalismo en Santiago, pero pouco tempo de acabar a carreira decidiu marchar de Galicia. Despois de traballar en moitos países, ten a súa base de operacións en Bos Aires, aínda que o seu traballo de xornalista o obriga a viaxar constantemente por toda a América Latina. Hola, Arturo. Hola, moi boas, que tal? Hola, son Arturo Lezcano, son da Coruña. Levo moitos anos dando voltas polo mundo, pero levo 5 anos en concreto en América Latina, en Buenos Aires, onde fago de xornalista e tamén de productor de televisión. Por que te están maquillando, Arturo? Bueno, pois porque me colledes a puntiño, a piques de entrar nun dos meus traballos, que é nunha televisión de aquí de Buenos Aires, de Argentina, unha canle especializada, poderemos dicir. Agora ides ver de que. Canto levas? Levo, pois, 3 anos xa colaborando, chamáronme pa falar en público dunha cousa, chamaba de atención, supoño, que non fora de aquí, e aquí como me chaman el gallego, bueno, pois agora veredes de que falo e ides entender todo. Vale, gracias, Tefi, Bueno, pois agora teño que ir a plató, así que nos vemos. Sí, decime. Y escúchame, ¿y te sigue las 24 horas? O sea, tus recorridas nocturnas también, o solamente esta parte formal donde sos un periodista serio? Esto es al aire, ¿no? ¿Cuál es la imagen que das de Argentina, Arturo? Siempre, la mejor. Después del corte la damos. Pero si te vas a Brasil, ¿te siguen a Brasil? ¿Te siguen a todos lados? Yo creo que a cualquier lado. Pero es la única vez, ¿Eh? Después del corte nos va a contar realmente del por qué vienen a grabar indirecto. No lo pueden creer. Esto sale al aire de la televisión argentina, sí, es de verdad. Muchas gracias, bienvenido, bien hallado, aquí estoy y empezamos la columna. Bueno. Así que ahora os voy a dejar porque tengo que seguir trabajando. No se puede, con esta gente no se puede trabajar. Vémonos mañana. Es increíble, vémonos mañana y seguimos hablando. Chao. Chao. Bueno, con la pierna mala y al palo corto. Sí, bueno, Capello va a seguir y siendo seleccionador inglés. Exactamente, exactamente. Como 6, 10, 12 millones de euros. Arturo, ¿qué tal onte? Compañeiros moi simpáticos, Xa vistes o que son, non? Así son os argentinos. Tanto ten que estar nunha televisión, a verdade que lles dá igual. Son tan espontáneos e naturais que sexas xornalista e traballes nunha televisión, ou sexas panadeiro e traballes nunha panadería, sempre che van dicir esas cousas, e ti tes que, pois, un pouco que naturalizar co lugar e ser, bueno, pois, simplemente falar con eles e ser tan espontáneos, tan alegres, tan simpáticos e extrovertidos como eles son, non? E por que nos trouxetes aquí? Onde estamos? Bueno, estamos en Caminito, viñemos porque esta é a postal de Buenos Aires, non? O que é o Caminito? Bueno, pois, esta pequeno percorrido de 100 metros, nada máis, que foi popularizado por un tango, precisamente. É dicir, a rúa existía, pero non se chamaba Caminito. Estamos no barrio da Boca, un dos máis tradicionais de Buenos Aires, e aquí, bueno, pois non había nada de turismo, estamos falando dos anos 30, anos 40. Aí xurdiu un tango de Juan de Dios Filiberto, un compositor moi importante, músico de Buenos Aires, e fixo o famoso tango Caminito, non? Internacionalmente coñecido.
este barrio chamase Barrio da Boca porque era a boca do río, é a boca do riachuelo que desemboca no Río da Plata, non? Bueno, aquí era o antigo Porto de Buenos Aires, aquí chegaban un montón de inmigrantes no final do século XIX e facían estas casas de chapa e son decores diferentes porque empregaban, un barrio moi humilde, e empregaban pintura dos barcos. Como non lle chegaba para pintar toda dunha cor, empregaban outra. Entón así temos, pois, bueno, pois verde, amarelo, vermello. Pois isto que vedes é a ambientación dun cuarto típico de conventillo. Bueno, aí podes ver as fotos da familia, os rapaces, ou onde se poñían os rapaces, os bebés, un pouco a ambientación, a cama moi humilde. Así se vivía na Boca, en Buenos Aires, a finais do século XIX e no principios do XX do famoso século cambalache, do que fala o famoso tango, non? Bueno, eses cuartos pertencen a estas edificacións tan singulares na que estamos, eses que se chaman conventillos. Pasaban a vivir, segundo baixaban do barco, nestas pezas, nestas habitacións, cada familia nunha, pois vivían, imaginade, 30 familias alrededor dun patio central, no estilo das corralas madrileñas, por exemplo, e que ademais trae un pouco a colación ese famoso aserto que fala que os mexicanos descenden dos aztecas e dos mayas, os peruanos descenden dos incas e os argentinos descenden dos barcos. Xa vedes que é demais, non? Me parece un parque temático case de cartón pedra, Estamos na Avenida 9 de Julio. Queríamos mostrar algo moi especial para nós. É esta estatua, este busto de Afonso Daniel Rodríguez Castelao, no que a colectividade galega de Bos Aires no 1971 homenaxeou pois o político, escritor, debuxante, o espírito de Castelao e, por suposto, dos galegos. Aínda quedan máis ou menos uns 120.000 de primeira xeración e moitísimos descendentes. E claro, non é acaso que se chame a quinta provincia de Buenos Aires ou, como prefiro chamarlle eu, a capital da Galicia exterior. Seguimos na Avenida 9 de Julio, neste caso no seu centro, no punto neurálxico, onde está o obelisco, símbolo de Buenos Aires. Agora quero vos amosar, ali podedes ver edificios de vivendas e oficinas típicos do 9 de Julio, pero aí arriba, ao lado de cartel de Chicago, vedes unha casiña, un chalé. E que é iso? Bueno, pois, nese edificio de 9 plantas había unha mueblería na época do Oropel de Buenos Aires e o dono tiña tantos cartos en tan pouco que facer que quería botar unha soneca despois de traballar o mediodía e decidiu chantar un chalé para botar esa soneca. Así que tedes unha especie de versión do feísmo trasladado aquí ao centro de Buenos Aires. Arturo, estamos en Bos Aires, pero calquera diría que estamos en Europa. Sí, avenidas como esta, como a Avenida Santa Fe, a verdade é que parecen Madrid ou calquera cidade europea, e non só pola xente, polo xeito das rúas, senón tamén pola cultura. Sabedes que Argentina e Bos Aires en particular é o polo principal da cultura do hemisferio sur. E agora eu quero vos ensinar algo moi especial, porque é unha librería, sí, pero unha librería que non ides imaginar como é. Vamos para dentro. O Teatro Gran Esplendid, que naceu no 1919, cando xa existía a librería El Ateneo, non esta, senón outras, bueno, pois pasaron os anos, e aló polo ano 2000, esta cadea comprou este edificio, e entón podedes ver que, aparte dos frescos do teito, todo habitual que ten un teatro, pois no piso terceiro, no piso segundo e no primeiro, onde está, pois hasta o galiñeiro, agora hai seccións especiais de libros. Aquí abaixo está a narrativa, a poesía. Todos eses palcos que vedes moitas veces están cheos de xente lendo e pasando as horas e gozando pois de Borges, de Cortázar, de Saba, todos os grandes autores da literatura argentina. E xa para rematar este paseo improvisado pola librería do Ateneo, como non, no escenario, pois non hai obras de teatro ou óperas, non. O que hai é xente tomando o famoso cafeciño argentino coas facturas ou medialúas que tanto lles gustan aos argentinos. Estamos no barrio de Caballito, o centro xeográfico da cidade de Buenos Aires, un barrio dos máis tradicionais da capital. E agora vou visitar a un gran amigo meu da Coruña,
Xoeliño! Que tal? Como vai a vida? Adiante. Pasade, pasade. Arturo, que relación tes con Xoel? Pois con Xoel teño unha relación dende pequeniños que nos conocíamos da Coruña, da rúa. Xogando o fútbol na Praza de San Pablo. Na Praza de San Pablo. E, bueno, a vida foinos levando e traendo, finalmente nos encontramos en Buenos Aires. Bueno, o sea, en realidade, cando vin a Buenos Aires non sabía se iba a ficar 2 meses ou 2 anos, como foi realmente. Eu levo xa 2 anos aquí. Pero estive a viaxar por toda América, en realidade, entonces... Claro, e agora, bueno, pois de todo iso, de todas esas viaxes, saiu unha cousiña que os vamos a ensinar, que é unha especie de tráiler para que vexades o que fixemos. Aquí o tengo, Xoel. Esa sombra que se ve é nun avión. Sí. Acórdate, cando fomos a México, eso é Venezuela, Nova York, por aí Brasil, Santo Domingo... Bueno, dimos voltas por todo o continente, por todas as Américas, porque creo que eso nos une tamén un pouco. Facendo un pouco de galego. De barcos lejanos invaden la orilla. Humo, a lo lejos las llamas en el horizonte. Xoel, de onde che veu esta idea? Nada, tiña idea de parar, viña como de facer moitos concertos, moitas entrevistas e tal, sacar moitos discos seguidos. E fixen un documental para National Geographic que é sobre o Camiño de Santiago, dende Holanda, como pasando por Bélxica, Francia, ata Santiago. E de aí como que saquei un pouco a idea, penso como de facer un camiño, non? A facer un camiño que neste caso foi o meu, o que eu elixín, non? Que foi polas Américas. Pero penso que a esencia é algo aí do Camiño de Santiago tamén. Loliña. Bueno, Lola é a miña moza, ela é argentina, é fotógrafa, artista en general. Todo isto fixéchelo ti? Sí, es una exposición vieja de hace muchos años. En fin, todas esas cousas que fai tan bonitiñas Lola, que xa ten un pouco de galego. Que, por certo, fala un pouco de galego, pero sobre todo fala coruño. Coruño. ¿Qué pasa, neno? Perdón, a los coruños. É que é tanta cousa mesturada que ela fala coruño e agora o Xoel está tan aporteñado que fala porteño. No. Sí, yo falo porteño. Bueno, falo porteño gallego, mezclo porteño, gallego y hago, sobre todo, tengo determinadas costumbres de los argentinos, como por ejemplo que tomo mate. No. Increíble. Y de hecho, si queréis, os invito a un matecito. Abur. Abur, Loliña. Chao, Lola. Chao, Loli. Bueno, a ver como se fai o mate, entón. Bueno, a ver, eu, o sea, tomo mate xa como os uruguayos, diría. Porque os uruguayos toman máis mate que os argentinos. Os uruguayos toman máis mate que os porteños. Que os porteños, bueno. Porque sempre van co termo debaixo do brazo. É que este señor toma mate porque, grazas a min, deixou de fumar. E entón, pois, é o sustitutivo. Bueno, pois nada, foi un placer conocerte aquí en Buenos Aires, porteño. Igualmente. Igualmente, Arturo. Xa nos vemos. Outro bico máis, así que... Máis bicos, máis virus. Vémonos para traballar mañá, Outra. Chao, Xoel. Gracias. Arturo, onde me trouxeches agora? Pois mira onde te trouxen. Un sitio tan raro como unha costa en Buenos Aires, ainda que non se aprecie moito, casi me falta o ar. Non, digo porque Buenos Aires é unha cidade absolutamente chaira, como miles de kilómetros na Argentina. Estamos no barrio de Belgrano, precisamente, concretamente, nas barrancas de Belgrano. E aquí estamos moi lonxe do Buenos Aires Foresport, que xa vimos de caminito, das cousas curiosas da lado do centro. Este é un barrio alonxado do centro, onde vive moitísima xente, e onde acontece algo que a mí me gusta como para vir ver e relaxar calquera día así no lusco fusco. Está relacionado coa música máis coñecida no mundo que representa Buenos Aires e co seu baile. Ides ver algo maravilloso e fermoso, que é a xente normal facendo que? Bailando tango.
recorrido. Nada máis, ata sempre, moitos riquiños. Trasladámonos a media hora do centro para visitar Banfield, un barrio de estilo inglés no que viven moitos galegos. Entre eles, Alfredo Enríquez, un ourensán de bande que chegou a Argentina moi pequeniño acompañando a seus pais. Hola, Alfredo. Hola, Mónica. Eu son Alfredo, he nacido en Bande hace moito tempo ya, hace 52 años que vivo aquí en Argentina. Soy médico y tengo una familia hermosa. Quiero mostrar algo que para mí es lo más importante que he hecho en esta vida. Aquí conmigo, mi esposa, llámase Alicia. Hola, Alicia. ¿Eres argentina? Soy argentina. Hace, 27 años que nos conocemos y que estamos juntos. ¿De cuántos fillos tedes? 4. Tenemos 4 hijos. 4. Hoy va a faltar Joan. A ver, chicos, rapaces. Carito. Bueno. Hola. Hola. Carolina Soledad, Julián Ernesto y Daniela Alicia. La verdad que tuvieron una infancia preciosa, compartieron mucho con sus abuelos paternos que les inculcaron muchísimo de lo gallego, ¿no? La comida. Sí, la comida, todo, las canciones. De hecho, se dormían con canciones gallegas. Alfredo, ¿qué estás ahí? Uy, un recuerdo hermosísimo. Miña nai, meu pai, mi hermano mayor y yo en brazos de mi padre. El día que salimos de allá, justamente el día que salimos de allá. ¿Cuántos años tienes? Eu tiña 2 años, un poquinho más, nada más. Vinimos en un barco hermosísimo, de 5 estrellas. 5 estrellas porque el techo veías el cielo. Con una valija grande, pero vacía, porque no había que traer. Pero traíamos tantos sueños. ¿Te acordaste? No sé. En barco? A veces sí, a veces no lo sé. Sí recuerdo todo lo que me contaron, que lo fui seguramente acumulando y guardando en el afecto, en el corazón. Y siento a veces que sí, viví ese momento, el barco, la gente, pero bueno, era pequeño. Después de mi querido Bande, me radiqué aquí en Banfield, ciudad en la que estamos hoy, donde también habitaron Julio Cortázar, Julio Sosa, aquel gran cantor de tango uruguayo, y tantísimas otras personalidades. Un lugar hermoso donde se puede vivir en paz. Bienvenidos a Banfield. Estamos en el centro mismo de Banfield. Un barrio muy antiguo, data de 1880, por allí, un barrio con nombre inglés, pero con un contenido galego muy importante. El 30% de los galegos viven en esta zona sur. Desde 1890 hay tantos galegos como italianos en la zona sur, aquí en Banfield. Tanto es así que tuvimos que dirimir qué nombre le íbamos a poner a la plaza de Banfield y le hemos puesto Plaza Galicia porque democráticamente le hemos ganado a los italianos. Banfield, informes al 4202-77. Bueno, este es el puente Pueyrredón que sirve de entrada a la capital federal o a la ciudad autónoma de Buenos Aires, como se denomina desde 1994. Por debajo de este puente está el riachuelo. Este riachuelo, que en realidad se llama Río Matanza, es el río más contaminado del planeta. Se está trabajando desde hace mucho tiempo para sanearlo y casi es imposible. Fue zona de vertederos de curtiembres. Ustedes saben que la actividad más importante en el Gran Buenos Aires, en la época del virreinato, no tan atrás, hace 200 años, eran las curtiembres. Es una zona productora de ganado y las curtiembres contaminaron este río. Estamos al pie del obelisco, el símbolo de Buenos Aires, calle Corrientes y 9 de Julio, la avenida más ancha y la avenida más porteña de la ciudad de Buenos Aires.
Estamos en el lugar más emblemático de la ciudad de Buenos Aires, la Plaza de Mayo. Lugar con muchísimas historias, de un lado, del otro y del otro. Trágicas, alegres. Hoy lugar donde se juntan todos para manifestar, aquí en la Plaza de Mayo. El césped no tiene tiempo a crecer. Es tanto lo que se manifiesta y lo que se pide en esta Plaza de Mayo que ya está casi bendecida por toda la población de la República Argentina. ¿Por qué se llama Casa Rosada? La Casa Rosada, muchos no lo saben, y esto es 100% verdad. Cuando se pintó por primera vez, se pintaba con cal. Lo único que había era cal blanca. Pero había tantos edificios blancos, el Cabildo que tenemos a nuestra espalda, que se pintó con cal y sangre de porco. ¿Sangre? No. Sí. Mezclóse, remellóse con sangre de porco, y ese color que dio, que no es tan rosado, fue matizado con el tiempo, pero al principio era un color medio amarronado de sangre de porco. Estos son los pañuelos que utilizaban las abuelas y las madres de Plaza de Mayo en repudio por lo que le estaban padeciendo, que era la pérdida de sus seres queridos, hijos y nietos. Entonces las abuelas y las madres giraban alrededor en forma silenciosa. Era terrible esa escena, ver esa escena de las mamás con el dolor, sin llorar, sin gritar, sin decir nada, girar y girar hasta 24 horas al día. A nuestra izquierda está la Catedral de la Ciudad de Buenos Aires, lugar donde yacen los restos del libertador de América, el general Don José de San Martín. A nuestra derecha, el Cabildo de Buenos Aires. Originariamente, el Cabildo de la Ciudad de Buenos Aires era más ancho, tenía 2 aberturas más de cada lado, pero tuvo que ser sacrificado para dar lugar ¿a qué? A nuestra Avenida de Mayo, la avenida de todos los hispanos, de todos los españoles. La avenida fue la primera avenida que tuvo mesas y sillas afuera. Como estuve mostrándoles Buenos Aires, llego tarde a la radio. Espero que no me rifen ahora los muchachos. Este programa que sale todos los viernes, AM 1090, Radio Popular, Galicia, Tierra Mía. Espero que no me rifen ahora. Estábamos trabajando, estábamos mostrando un poquito la realidad de los gallegos a la televisión que hoy nos está acompañando. Cansado, corriendo. Puedes hablar sentado. Galicia, Tierra Mía. Gracias. Muchas gracias a los tres y que tengan una muy buena estadía aquí en Buenos Aires. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias. Gracias a la televisión gallega. Muchas gracias. Maite é unha muller independente que traballa no que lle gusta. Formouse en Alemanha como analista financeira e desde hai 11 anos vive en Bos Aires, no barrio de Recoleta. Hola, Maite. Benvidos a Buenos Aires. Son Maite, de Pontevedra, hace Ayuntamiento de Meaño. Levo 11 anos vivindo aquí en Buenos Aires e son analista financiera e de investimentos internacionais. Que espacio tan bonito, onde estamos? Aquí estamos no barrio de Recoleta. Detrás noso temos a Biblioteca Nacional, que é un edificio moi emblemático aquí en Buenos Aires. Foi inaugurado en 93. Bueno, eu vivo aí enfrente, ese edificio blanco que ves aí vivo eu. Este é un sitio que a mí me gusta moito, é un dos meus lugares preferidos aquí en Buenos Aires. Eu veño aquí a ler, a estudiar tamén, a veces estudio tamén aí na biblioteca, porque estou facendo un máster en Relacións Internacionais. Entonces, bueno, é un sitio aquí que ten moita paz, moita tranquilidade, por máis que estamos no medio de Buenos Aires. Eu traballo cos mercados de capital, o sea, traballo na bolsa, todo o que é administración de patrimonios e todo o que ten que ver cos vaivens dos mercados de capitales. E falando de vaivens, este é un país que vai a ver moito na economía. Como levaron o da crise do 2001? Eu como europea vivindo como un pouco con temor, pero aquí os argentinos están bastante acostumbrados porque dicen que cada 10 anos ve unha crisis, entonces como que xa teñen unha certa filosofía para poder manejar, como dicen eles, un tipo de crisis así. Maite, son comparables a crise argentina que padeceu Argentina e a que estamos vivindo nós? Home, pode haber algún punto de comparación. Aquí pasaron moi mal co tema do corralito e todo, pero era un tema moito máis interno, de factores internos. Eu creo que en España é un tema moito máis, hai que verlo con unha visión moito máis global.
Aí temos a estatua de Eva Perón. A estatua de Eva Perón está aí porque, en verdad, aí onde está ahora ubicada a Biblioteca Nacional era a residencia dos Perón, a residencia privada. E ti como acabas en Bos Aires? Pois eu cheguei a Bos Aires no ano 99, mandoume un banco alemán, o Tres Lavan, eu traballei para el moitos anos, nese momento estaba eu en Miami, dos a casualidade que me preguntaron se quería vir para Bos Aires e aquí cheguei. Eu son filla de emigrantes, viví en Alemania, formíme en Alemania, empecé a traballar para o banco alemán, aí mandaronme, estuve uns meses en Montevideo, en Uruguai, en Miami, e despois tocoume Buenos Aires. Bueno, eu por aquí, por esta zona, veño a correr todas as mañáns antes de ir a traballar. A verdade que é un sitio que me dá moita energía para chegar á oficina coas pilas cargadas, como dicimos. Podo dicir que estou enamorada de Buenos Aires. Bueno, aquí estamos ahora no cementerio de Recoleta. Este cementerio ten un gran valor arquitectónico porque ten un montón de mausoleos que son todos de familias importantes argentinas. Está distribuído en rúas, en avenidas, así que ten unha distribución un tanto peculiar. Aquí pola noite fanse visitas guiadas, contanche leyendas de algunhas cousas que supuestamente pasan aquí de noite, así que eu nunca vin aínda, así que non sei. Toda esta xente onde vai? Toda esta xente vai a ver a tumba de Evita Perón, que está enterrada justamente aquí no mausoleo familiar. Todo o mundo que ven a Buenos Aires quere ver a tumba de Evita Perón, todos os días así. Sobre todo fin de semana, obviamente, pero normalmente todos os días hai cola para ver a tumba de Evita Perón. Aquí estamos no corazón de Recoleta. Esta é a Avenida Alvear. Como podes ver, é unha avenida que parece totalmente europea, parece que estamos no centro de Europa. Este é o hotel de 5 estrellas máis antigo de Buenos Aires, o Hotel Alvear tamén, do mismo nombre. Bienvenidos los galegos al barrio de San Telmo. Bueno, ahora estamos no barrio de San Telmo. Esta é a veciña máis ilustre que ten San Telmo, Mafalda. Aquí cerca vivía o seu creador, Quino. Por aquí, por estas calles, desarrollábase por estas rúas todo o que é a tira de Mafalda. San Telmo é o barrio máis antigo de Buenos Aires. Bueno, aquí ahora estamos entrando ao mercado de San Telmo. Aquí podes atopar de todo, desde roupa, antigüedades, comida. Bueno, a verdade é que é un edificio digno de ver. Cuando se tiene un pesar, el lado del corazón no se puede evitar. Que como el triste de mi canción. Muchas gracias. Muchas gracias. Ahora estamos aquí en plena Plaza do Rego, esta é a Feria de Antigüedades de San Telmo. Aquí hai como uns 270 postos, e ti fijas, te pon un puesto número 79, puesto número 78, para poder expoñer aquí. Tens que ter mercadería que chea antes dos anos 70 para poder expoñer aquí e ter aquí un puesto, que todos están numerados, como podes ver. E a min gustame moito as antigüedades, además aquí podes encontrar cousas, a verdad, que cousas moi bonitas. Eu veño aquí, sobre todo cando ven visita da fora, pois sempre nos damos un paseo por aquí, porque a verdad que é digno de ver isto. Ten un encanto especial. Bienvenidos a San Telmo, gallegos. Trouxemos aquí a esta parrilla típica aquí en San Telmo. Aquí San Telmo é un lugar moi turístico, pero xusto nesta parrilla ven moita xente argentina a comer, porque o precio e calidad é moi boa. Se soleides a probar o que é a carne argentina, dicen que é a mellor carne do mundo. Eu sempre digo cando vou a Galicia que a mellor carne do mundo está en Argentina. Vas moi? Dúas veces ao ano, depende, sí. Carai, vas bastante. Sí, porque extraño a miña nai tamén. Mamá, extrañote. Que bonito.
Muchas gracias. Bueno, aquí temos o plato típico dun asado argentino, a morcilla, o chourizo, os chinchulines, que son o intestino grueso, os riñóns, é unha tira de asado, que é un corte especial aquí que se fai a parrilla, un lomo, este é un bife de lomo, a carne máis tierna que se encontra aquí en Argentina esa, é un plato con entraña tamén asada. Isto é unha típica comida argentina. Vexo que pasan bastante a carne, non? A ti gustache así? A mí me gusta máis jugosa, pero pido a jugosa, pero xa me traen un poquinho máis pasada porque é típico, aquí gustaría comer a carne pasada. Bueno, pois que se aproveite, foi un placer, vale? Bueno, pois moitas gracias. Chao, un bico para miña nai, para meu irmán, para toda a miña familia en Galicia. Chao, chao, moitas gracias. Manuel viaxou durante unha temporada por Latinoamérica ata chegar a Colombia, onde se asentou durante un tempo e formou unha familia. A muller, argentina de orixe galega, foi a causa de que acabase montando un restaurante en Bos Aires. Hola, Manuel. Hola. Son Manuel Corralvide, de Sober, levo 27 anos na Argentina, e son chef e xornalista. Onde estamos, Manuel? Bueno, estamos no bosque de Palermo, o pulmón de Bos Aires. Ten moita historia. Isto era a propiedade privada de Juan Manuel de Rosas, un gobernante do siglo XIX na Argentina. Según me contaron, nunha época viñan os enamorados. Que viñetes algunha vez? Non. Cheguei tarde. Como chegaches ti a Argentina? Pois mira, salín de Galicia como moitos galegos a recorrer o mundo. Viñen a América, viaxei por moitos países, cheguei a Colombia, gustoume tanto que tuve unha filla con unha argentina filla de galegos. Nesa época dibuixaba moito, facía retratos e con eso iba andando e Chile, Perú, Ecuador, vivía. Todos estes cans, Manuel? É un paisaxe habitual en Bos Aires, unha nova profesión que surxeu no 2001, ca crisis. Hola, que tal? Que tal esta profesión? É moi dura? Más o menos. Es un trabajo, es forzado. Arrancamos a las 6:30 de la mañana hasta las 6 de la tarde. Estamos caminando todo el día. ¿Cuántos perros lleváis cada uno? 15. 15. ¿Cómo os llamáis? Eugenia. Manuel, somos hermanos. Un placer. Bueno, muchas gracias. Adiós. Sigan bien, ¿eh? Gracias. Chao. A crise do 2001 foi brava, afectoume moito. Estuve a punto de irme a retornar a Galicia. Os negocios non tiñan xente, o diñeiro nos bancos. Perdimos todo o que habíamos ganado hasta ese momento. Tengo la guitarra y el bolsón, listos para viajar a un mundo mejor. Puedo algún amigo encontrar con cierto talento social, puede fallar. Les mando un saludo muy grande y los argentinos siempre estamos pendientes de España. Pois a crise foi brava, pero seguimos traballando. Mira, estamos precisamente co cartel do novo local, o novo Morriña. Nome máis galego non podeches usar. Tiña que ser Morriña. Estamos en obra, en 8 días abrimos o público. Vaya barra máis grande. É un soño que tiña de moitos anos, porque en Bos Aires non hai costumbre de tapiar. Entón, unha barra daquelas, para tapiar como nos gusta a nós. Non me movo da cociña, salvo que algún cliente pida sacarse unha foto. Como unha foto? Desde que salimos na televisión e na radio, a xente quere estar con... quere levar un recordo, non? Faz un programa de tele? Moitos anos, 7, 8 anos na televisión argentina, 8 anos na radio. Facemos de todo un pouco, libros,
Este está moi bonito, en outros días abrimos, pero o outro é o que dá os cartos neste momento, así que vamos ao mercado. Fai 10 anos, aproximadamente, o barrio de Belgrano terminou sendo o barrio chino. É un barrio onde os chinos ten as súas escolas, as súas iglesias. Veño a mercar os peixes frescos todos os días para ofrecerlle o mellor a miña clientela. Vamos a ver agora que atopamos. Aquí é onde veño sempre, 2 veces por semana. É o mellor lugar. Non hai moitos lugares en Bos Aires para mercar peixes frescos. A ver que hai, entón. Vamos a ver. Lo que non atopas aquí, onde o mercas? Teño proveedores ou no mercado central, pero o do día aquí neste mercado. Moi ben. Podemos calamar enteiro. Os arroces é un tema porque están tan acostumbrados ao risotto que hai que deixar o arroz máis caldoso. Unha loita terrible é para que non lle poñan queixo, porque lle poñen queixo en todos os arroces. Pero ti explícalle, non? Que están vindo a un restaurante galego. Explícolle, se pouco a pouco van aprendendo. Isto que é? Cangrexos, de mar, sí. Ahora vamos a ver os peixes. E isto aquí chamase pez palo. É moi do Atlántico Sur. Este peixe para as grilladas, parrilladas. Este peixe se me parece máis familiar. Pois claro, moitas sardiñas habrás comido, Eu non levo sardiñas generalmente, tampouco pulpo, pois teño un proveedor aparte. Vou levar chipiróns, que tamén os facemos a plancha, con cebola e fritidos, que son máis sabrosos. Non se me facendo a boca a auga, Manuel. Aquí gusta a orella. Os paisanos, os galegos, os argentinos, cando che dices orellas, xa non queren saber nada. E teño tamén, como para hacer broma, as orellas de postre. Entón, algún argentino dice, que podo comer de postre? Orellas. E se quedan mirando así. Bienvenidos al barrio de Palermo. Estamos no barrio de Palermo, donde está Morriña, un barrio das aforas de Bos Aires, o barrio que nos primeros libros Borges hablaba de Palermo, dos malevos, os cuchilleiros. A noite unha romería, ven moitos turistas. Creo que si Borges volvera a vida iba a tener un gran disgusto, porque de aquel Palermo non queda nada. O primeiro Morriña, un momento dado en Bos Aires, chamoume moito a atención que non había un restaurante galego exclusivamente de cociña galega, con tantos galegos emigrados. Entón, digo, bueno, abrí un restaurante, carta galego-castelán, con comidas galegas. E con visitas. Moitas visitas. Non poño moitas fotografías da xente que pasa por Morriña. En algúns casos, Carlos Núñez, que é moi amigo, Benigno Campos. Outro cociñeiro. Outro cociñeiro, que nos levamos moi ben. A miña familia, meu avó en Cuba, miñas irmás, o remansiño do río Sil, onde eu nacín, a 20 metros. E logo, máis fotos familiares e de algúns clientes que traen as súas, non? Aquelas son as casas antigas da miña aldea, Pandariz. E canto hai que non vas a esa aldea? 4 anos. Tes Morriña? Teño, sempre Morriña. Estos son os avós da miña dona, miña avoa, 102 anos nesta terra, meus pais, e por suposto non pode faltar nunca un guieiro como Castelao, non?
teño sempre presente. E tamén escribes? Tamén escribo libros de cociña, porque lo piden, contos, últimamente poesía en galego, en castelán. E agora que abriches outro restaurante, quere dicir que vas quedar aquí para sempre? Nunca digas sempre. Estou afincado, teño meus fillos, amores entrañables, quero moito o país, pero o cordón umbilical non se rompe nunca. Así que, quen te dice? Pois que quedes atacando queiras. Foi un placer. El placer es mío. Así canta Gardelito para toda América y para Galicia. Mi Buenos Aires querido,